máis alto. Conto este título. Somos amigos. Non quero comer as verduras. Ti que están co mellón, axúdame. Quero voar moi alto. Ti que tes tanta forza, axúdame. Non quero desplazar só. Ti que estás tan alto, axúdame. Quero ir moi deprisa, ti que tes moita forza. Empurrasme? É moi divertido que se eso son meu. Teño moita cara. Comida. Tenho que asearme, lávasme. Teño algo lavado. Quitaste. Teño unha ferida. Cúrame. Eu tamén penso que é moi divertido que se xamos amigos. ¡Somos amigos! Levantámonos. E vamos.